Un caso en que os poderes públicos mostráronse impotentes e quedaron dominados polo estupor, pola estupidez e a sorpresa, mentras que había xente que non se contaba con que ia a movilizarse, fixo, foron os propios traballadores da Costa Galega, xente de todo o país, e o máis sorprendente de todos e o máis esperanzador foi a axuda dos estranxeiros. Dos moi estranxeiros, realmente, de xente que non tiña obligación ninguna, pensou que a xente se tiña que mover. Nós tiñamos un pasado que se chamaba Urquiola, que se chamaba Egli en sí, e que tiña outros nomes de monstruos que parten e verten o seu contido. E hai quen di que na historia de Galiza hai un antes e un despois do desastre do Prestige. Entón, agora pasou o tempo, hai moita xente que di que naquilo non serviu para nada, hai moita xente que di que 5 anos despois, e sobre todo despois de facer o maior espectáculo do mundo, porque a exhibición de miles de persoas alimentadas, traballando na costa, alimentadas pola población civil, era un espectáculo que non se vía desde a Segunda Guerra Mundial en toda a Europa. Eso, teóricamente, parecía que ia mobilizar os elementos para que un desastre desas características non acontecese máis. É verdade que hai moita xente por aquí que di que nos dera outro Prestige, pero esa xente ou dedícanse ao humor ou á estupidez, porque é unha expresión un pouco irreflexiva. Temos aquí unha chea de sabios que teñen que ver con aquel desastre, que van falar dunha cousa que vos interesa a todos. Sabedes unha cousa máis, que os países pequenos e as vilas pequenas, cada vez que son portada na prensa internacional, é porque lles pasou alguna desgracia. Normalmente hai sitios que nunca saen nos xornais e que un día sale. E a Giño unha vez saleu en toda a prensa do mundo, en portada, nunha foto. Moita xente non lle gusta lembrarse, pero eu creo que é unha cousa histórica. Eu vina estando no estranxeiro e sentí un orgullo moi extraño, porque ao mesmo tempo estábamos dominados por unha sensación de tristeza. Polo tanto, é unha persoa ideal para presentar este acto, porque non teño nin idea do que se pasou aquí, do que se sufriu, de como se combateu e de todas as esperanzas que saíron. Eu estaba no estranxeiro, nun hotel de 5 estrelas, pasando moi ben, mentre vos estabas defendendo o meu país. Isto é algo que vos agradezo, e a próxima vez xa virei. Entón, quero lle preguntar a unha persoa que se cadra está autorizado para falar por todos aqueles que tiveron un comportamento heroico, alguén que viveu sempre do mar, do traballo, e que cando veu a amenaza negra non concebía outro modo de vida, e por iso tentou defender estas rochas de Giño que están outra vez en perigo contra aquela marea. É José Manuel Ouxo. Como foron aqueles días, señor? Vos ven unha preta de carallo, porque eu ter que falar así tamén estou un pouco aquelado, non? Pero bueno, vou tratar de falarlo desde o punto de vista que vivimos os mariñeiros aqueles días.